Vale, casi 6 horas. Bueno, claro, porque antes xoguei casi... Bueno, vin xogando casi 4, sí. De string, descontando... Bueno, supoño que isto desconta mortes e cousas así. Pero vin xogando máis, realmente. Vale. O das blasóns é unha movida, porque vai haber uns cuantos blasóns e non sei que diferencia vai haber entre eles. Boas de novo por un Master. Ainda que, bueno, teño ganas de seguir, pero a verdad que non sei por donde, como sempre. Os corvos. Bueno, aquí... Vamos a ver. Tiña que atopar a... Espera, sí, vou ir por aquí. Aí, que equivoqueime. Bueno, aí fixo un palo. Vese que estou frío, Vese que estou frío, que non sei nin o que fago. Vese que estou frío, teño que cancer outra vez. Teño que cancer outra vez. Hago un Buda. Sí que parece que ten máis alcance, non? É que son masoca, tío. A mí eses bichos podía pasar deles, pero bueno. Lo quero. Puto peluquero, Pensé que pillaba desprevenido, pero no. Cago na puta. Non pensei que fosse a baixar aí. Cago na puta que pariu.
madre que lo parió. Mira que son falsos, La madre que los parió, Hostia, marcharon estos de aquí, Pico que es un miniboss o algo así. Hostia. Bueno, aquí es donde estuve antes. Yo no sé si me queda algo por mirar en esta zona, pero bueno. Ritalla! Molino Molem. Un momento, hermano. Una gran bestia hecha esta tierra, balanzándose, chillando como un tirano maleducado. Tace estuvo siguiendo el rastro de la criatura y ahora estoy seguro de que nos falta poco para encontrarla. Estamos tan cerca que se me erizan los bigotes. Una bestia así é unha presa digna para os valientes, non? Que me dis? Cazamos xuntos a criatura? Soltar axuda en batalla. Vamos a decir que sí. O combate que nos espera pode ser arduo, acerto. Acepto a vosa oferta de axuda, nobres bechos. Si, ninguna forza do reino pode resistir o noso poder. Ti primeiro, irmán, Zarce e eu seguiremos. Molino Molem. É verdad que cheguei aquí e non avancei máis. Bestia alada do páramo. Hostia, que bueno. Quitóme dous, que bien. ¿Por qué se me desplazou para arriba? Desplazouseme para arriba sola, Hornet? Ou foi o simplemente por facerme dano? What? Pois a ver se sei volver ahora, porque non teño mapa. Xa sei por que non o vistes. Ou creo que xa sei por que non o vistes. Igual porque non aceptaches o rollo do NPC. Non sei, Vale, por aquí.
O non che sei dicir. Hostia, interrompeu unha cura. Que fillo de puta. Buah, é jodido este boss, Vai ser jodido este boss, Hostia, porque non solo me quita... O sea, non solo me evitou curarme, sino que che quita 2 de vida, tío. E eso que tiña a protección esta chunga, creo. Sí, tiña a protección. Pero sabes o que non sirve de nada. Bueno, a rata esta golpeándome 2 veces, ten collóns. Pues vaya puta mierda. Han sido varios. Hostia puta que lo parió. Hostia, pero que me quita 12 eso también. Ritalla. ¡Uah! Bueno, é que o jodido xa non é o... É que o que odio xa non é o boss en sí. É o feito de ter que ir andando hasta ali, tío. É o que máis me jode, tío. Porque cando é un boss que tes que andar medio puto mapa para chegar hasta ele, tocan os putos collóns, tío, de verdad. Bueno, ainda por riba que este bicho de mierda me golpee, tío. Que era o que me faltaba, macho. Non solo unha vez, sino dúas. Tócate lo que vamos. Nah, non é. É que estou indo a fai máis tedioso. O feito de ter que andar este trozo, tío, fai no máis tedioso. E pa lá que habrá. Bueno, aquí atopara un amuleto. Ah, vale. Vale. Claro, é que non fun pa esquerda. Estuvera aquí, pero non fora pa esquerda. Non fora pa esquerda. Vale. Hornet é como se si tuvera sombra, pero queda dentro da seda, fixadesvos. Chishin! Acabame de quitar 3. Creo que tiña... No, 2. Vale, non sei. É que...
Non sei, como che quitan 2 de vida a maioría dos ataques, xa non dá má sensación a veces de que me quitan máis, tío. Con tu puta madre, cabrón. De verdad, Odio isto. O que odio é o de ter que ir hasta ali, tío. Ben. Da igual. E fíxome dano. É que o ser tan grande o mapa e perdelo de vista é un aliado, Ritalla. Oh, Dios. Penso che o para o puto NPC non o para. Ritalla. Ui, é moi... Buah. Vale que ao final vou ter que compralo. Non había un rollo... No, ou estou equivocado. Que non se sabía un rollo que che disminuía o daño que che facían. Ou estou ahora delirando. Que non o sei xa, tío. Que sigo dicindo que o problema deste boss en concreto é o feito de ter que pegarte esta pateada. Que non é unha burrada, pero... Sí, pero ese xa o teño. O que teño xa sei que é para eso, pero creo que había unha movida... Pero bueno, igual me estou equivocando, non o sei. Bueno, vaime matar este bicho. Vaime matar este bicho. Cago na puta. Teño que xogar así, Hostia, esta ponse cansada cando ten un de vida. Bueno, o outro vía se yo vacía.
vou empezar con un de vida menos. É moi asqueroso, o de que che poñan tan lexos. Bueno, tan lexos non é que sea lexos, pero xa me entendedes. Bueno, o outro sí que lle fai daño tamén. É o bo. Rital. Ritalla. Ya, claro. Hostia, un mal sitio va a estar, creo. Non sei, a mellor aí é mellor. Tío, rompeu o suelo. Rompeu o mapa. Hostia, se ataca novo. Calle, cabaleiro. Hostia, sonou a campana. Merda, que demonio digo. No. Tiña que usar as trampas, que se me olvida usar as trampas. Tiña que usar as trampas. Non sei canto vida terá, pero a mellor non lle quedaba tanto, Hostia, como lle mola este. A verdade é que lle mola o rollo. Pero de que romper o mapa non me esperaba, De feito, nin hasta o borrou de forma permanente, que aquí había... Estaba aquí o suelo e rompeu-no de forma permanente. Pois xa me vai matar. Claro, se rompe a trampa fai menos daño. ¡Hostia! Que me pico nariz. Pensei que o esquivaba, Pensei que o esquivaba, Pensei que o esquivaba.
Non sei se parece cooperativa o non, pero de Monster Hunter. Pero verdad que lle mola. O que pasa que sigo dicindo que como os collóns ter que vir hasta aquí. Shishin! Mira que é fácil de esquivar, entre comillas tamén che digo, pero teño que simplemente limitarme a mirar o patrón e despois atacar, pero é que me impaciento, tío. Pero bueno, tamén está interesante eso de que según como xogues cada un lle pasen cousas diferentes. Xa vai ser isto o Baldur's Gate 3. Sensible! Como era? Merda! Ritalla! Ritalla! Merda, tío. Quedei pillado. É que quedei pillado. Quería usar as trampas e de repente non me iban. Non entendo nada. Quería usar as trampas e de repente non me iban. Merda, tío, son imbécil. Bueno. O sea, era B arriba, ¿no? O sea, RB arriba para botar las trampas, ¿no? Espera. Xuraría que estaba facendo B arriba. RB arriba. Non sei. Puxen dúas e despois non me deixou poñer máis. Algo mal estaría dentro. Joder, Manolo, ¿por qué saltas ahí?
Quijote moito non fai, todo se dito. Non sei. Mellor que nada é querer. Retala. Oh, hijo de un. No! Fixo 2! Que falso! Que falso! Que falso! Que falso! Non sei se por fase 2, bueno, da igual. Non quero empezar a... Non quero empezar a... Ah, voy a dar. Bueno, ca coña estou farmeando rosarios. A base de trais estou farmeando rosarios. Merda, rompe matando. Hostia. Cuidado con Quijote, Retala. madre. Ay, Dios. Non me espero nunca o segundo, tío. Que rabia, nunca me espera segunda cuchilla, tío. Nunca me espera segunda cuchilla, tío. Sí, a ver, non sei se é segunda fase. Bueno, sempre me tiro aquí. Sí. Bueno, o caso é eso, que cando cambia o patrón tira a segunda. Pero claro, é que non me espero esa segunda ainda así. Non sei pa que corro se non se me vai pillar igual. Io sono un imbécil. Sono un imbécil. Salto cando non teño que saltar. Hai aquí unha cousa que non entendín. Hai veces que me gustaría, a ver, que podría, de feito. Eu non quería parar. Porque non acabo de entender por que. O sea, é como que na miña mente tiña 3 de vida e de repente morrín. Pero non sei, igual tiña 2.
Pero non sei cando perdín ese terceiro, en tal caso. Non sei. Estou pilladísimo ahora mismo. Estou moi pillado con este boss. Porque eu desoriento-me co rollo de ter vida impar. Non sei se me está quitando 2, se me está quitando 3 por momento, se é que perdín un en algún momento. Retala. Te parió. Vale, xa sei, xa entendo. Xa entendo porque antes, vale. E pilloume, pensei que zafaba. Que odisea. Xa entendo porque antes me é que o feito de ter vida impar e te cures tamén vida impar é o que me desorienta. Porque cando tes un de vida, te curas 3, poste con 4. Entonces, se che volve a facer dano, quedas con 2. E iso é o que me desorienta, tío. Me cago en padre. La Virgen Santa. Adiós, amigo. Quedar así de vida, tío, me cago en su madre. No, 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 xa. Ahora xa me queda claro polo rollo de que cando te curas 3, tendo un de vida, quedas con... Quero ir con toda a vida. Carrata da vida. En serio, de verdad. Shishin.
Mira, toma. Vale, se ha cambiado de patrón. Ves, pero botoume un ainda. E agora botarame outro, non? Ahora sí. Merda, coño. Merda, coño. No. Que ben que iba ahora, tío. Liéime ao final, tío. A base de... Uah. O sea, todas las chaves son 40. Qué rabia, chaval. Non matei. Vou pasar deste. Perdo moito tempo. Hostia, esquivé de mi lado. Manera de berrar tengo. Parry. Ritalla. Casi me como por saltar. Hijo de puta. É que esa escaleira perjudícame. Porque esa escaleira, cando bate o boss nela, fáiseme para arriba e golpeame a min. Esa é a segunda ou terceira vez que pasa, tío. Sí, pero non é a primeira vez, Non é a primeira vez que pasa, Xa pasou antes tamén. Noutro try xa pasou tamén. Puta rata, me cago en Dios. Olvídome siempre de que non teño que baixar aquí, tío. Cago en Dios. A veces baixo adrede, pero cando non teño que baixar... O bordillo inverso. Ritalla. Ritalla.
Friend. Ritalla. Madre que pariu! A segunda! Friend. Ritalla. Hostia puta que a segunda curva! É por... Non entendo por que lle toquei. O ben que vou agora, tío. Morro ao final por paniqueo, tío. É que me dá moita putada. É unha putada para min que teña ese puto defecto do paniqueo, tío. Cando, a ver, que todo o mundo terá, pero eu teño en maior medida. Que asco, tío. Que asco te lo paniqueo. Porque eu son consciente de que xogo mal por ter ese puto paniqueo, tío. Zanzibar! Agora xa non sei nin o que fixe. Pasarán por nos a todos, pero a min nótaseme demasiado. Eu hai xente que lle ves estar a un de vida e súdalle a todo, Ou ten uns nervios de aceiro, tío. Hola, caralho. Friend. Bueno, é verdad que o que teño que dicir é que a base destas mierdas curteste, non? Como personaxe. Hey. Chishin! Friend. Quero estar lexo co gordillo, verdad? Lo que poida pasar. Non sei que acabo de facer. Xa estaba tendo demasiada safada. Que rabia me da este, tío.
Entuma! Ahí va. Retala! Friend. Bueno, pillarme ese ataque, tío. Tío. No sé, eso modo cazador a mí convendría máis. Tamén te digo. Non sei. Tamén teño que dicir o ataque hacia abaixo é máis controlable co Blaze, co blasón este. Estaba empezando de la mano. Estaba empezando de la mano. Non sei se é de pulsar RT como un fillo de puta, pero estaba empezando de la mano. Al final esta ruta é bona facer en tempo récord, de tanto que estou recorrendo, sabes? Hostia, é onde teño o rollo de seda? Máis adiante. Sensible! Hostia, tú. Friend. Joder. ¿En serio? Vou quedar sin ferramentas desas a base de renovar as trampas, En serio, Increíble. Sí, xa vou poder ir cos ollos pechados hasta ali. De tantas veces que estou indo.
Friend. Retala. Esta mierda de paniqueo, cascuras. Hostia, que puedo hacer eso. Retala. Cago. Puta rabia me da eso, tío. Tío, ahora que está jugando o solo mirando. Vale, Manolo. Me puse a tirar en cualquier lado. Vale, ese es lo que quieres ver con detenimiento como manqueo. Pero entonces ti aquí avanzaches hasta la siguiente zona sin problemas, entendo? Non cho bloquea a vos. Bueno, entendo que é como unha misión, mellor é algo secundario, está claro. No, porque entendo... Sí, está taponado aí. Vale. Por querer... O sea, non estaba taponado aí para ti. Donde acabo de ir ahora. Non estaba taponado. Ou bueno, non sei. Igual sí, igual no. A ver, eu vin que o NPC este, o Quijote, desapareceu da zona. Eu fun ali e desapareceu. Donde estaba antes. E cando fun para baixo, vin que estaba abaixo. Entonces faleille e vin que estaba ali. E faleille e díxome, dou unha opción. Retala. Ha ha. Retala. Friend. Retala. Cando berra que é a segunda fase, entendo. Ah, que a veces cae tamén.
Nah, xa non sei hasta que hora botarei con isto. Pero ese que o stream de hoxe vai ser solo con este boss. Ou non sei. A mellor sí, pero a mellor golpean igual. O sea, quero dicir, non sei se os podo desviar, se é ao que te refieres. Pero bueno, podendo esquivalos, prefiero non ter que facer disparo. Entuma! Hostia, qué bueno aí, Mundo en todo. Retala! Eu creo que os podes parar, bueno, facer o chin, pero non o desvías a mellor. Non o sei, Vale, por subir. Friend. Curei 1000. Parece que me curei un de vida, non? Cando me interrumpou a cura. Pero bueno, de nada me sirveu porque ao final, como me quita 2, de nada me sirveu. Pero tiña 2 de vida. Eu para min caí. Eu aí vin a outra cousa. Pero bueno, se ti o vistes mellor. Friend. Manda carallo, levo unha hora co puto boss, como quen di. Tiña un de vida e cureime un. Ou é que simple... No. O sea, cureime 3, pasei a ter 4 e perdín 2 de vida. Vale, pode ser eso. O sea, que o efecto da parada non saltou porque xa me houvese curado. Vale, da igual. Sensible! Friend. É que agora estou-me precipitando por querer atacarlle. Este xogo consiste en ter paciencia a hora de atacar e saber cando... Que, bueno, en realidad non é diferente aos Metroid, nese sentido. No Metroid Dread, cando xoguei, pasaba exactamente o mismo. Moitas veces comíame ataques por subnormal, a base de querer
atacar seguido. Esperad un momento. Quiero beber. Pero está me doendo aquí, Está me doendo aí. Como se tuviera una lesión, tío. Ritalra. Vale, por querer coger estas mierdas. Ritalra. Pois será, pero que xusto aí dame moita rabia cando salto sin querer. É que non quero saltar, pero por reflejo salto e como mo ataque precisamente por haber saltado. É que dame unha rabia eso, tío. Plan, se non hai veces que se non salto non me como o ataque, e por saltar sí. Merda, rompí a miña propia cama. Haha! Ritalra. Fase 2, supuestamente. Friend. Merda! Merda, tío, che rabbia! Che rabbia, tío, che cagada, tío. Qué cagada, tío, haber fallado ahí. Qué puta cagada, tío. Esa cura, tío, fue unha jodienda non haberme curado. Cago en Dios, tío, qué rabia, ¿Cuántos intentos levo? No nos estás contando, ¿no? Porque levo uns cuantos.
Ritalla. Friend! Ritalla. Mima. O stream vai fluido. Qual é a diferencia entre 30 fps e 144? Porque no OBS parece mover con menos frame. A ver, realmente aquí é a desesperación de querer golpealo seguido. Non son as mismas cagadas que notaba cando estaba contra Lace, esta, ou como se chame. Porque cando peleaba contra esa, para min era unha frustración porque non me salía o que quería facer. Aquí sei que estou cagando por querer atacar. E bueno, o do salto, único. Que a veces salto cando non quero. Joder, e doume con eso, tío. Increíble. Que entendo que a fase 2 será con quitarlle a mesma vida que a unha. Entendo, va. Friend! Ritalla. Non contaba con que me fose a dar aí. Non contaba con que me fose a dar aí. Rozoume, tío, e doume igual. Non contaba con que me fose a dar aí, tío. Increíble, tío, increíble, increíble, increíble. Tío, pero non pensei que me fose a dar aí. Increíble, tío.
Yep. Ritalla. Friend. Up. Yep. Paniquei. Ritalla. Oh! E que as trampas tampouco quero usalas se vexo que vou a morrer, porque despois vou gastar... Estoume quedando xa sin ferramentas, tío. Sin as mierdas esas. E claro, xa sei que fa moito daño, pero é que ao mesmo tempo estou gastando demasiado recurso. E agora voume quedar sen el. Está clarísimo que son un apoio importante. Bueno, merda. Non é que me olvide delas, O sea, que se non as uso non é porque me olvide delas. De primeiras. Ritalla. Ha ha. Friend. A trampa actívase sola ou foi o outro que me golpeou? Merda, despistei. Friend. Merda, dove eso? Eso. Fixen o das. Fixen o das, tío. En vez de facelo... Nah, tío, é unha frustración agora, Agora só se empeza a ser frustración. Ter que volver a empezar é unha frustración enorme. Empeza a ser unha frustración enorme. Pero entonces existe a posibilidad de que non puedas enfrentarte a este boss. Que a mí ese tipo de cousas sí que me jode. En plan...
Que non podes facer cousas según como avanzaras. Yep. Buena. Ai, sí que sí, sí que no botar. Ui, da full. Merda, puxe una má. Bueno, fixen lle damos. Friend. Vale, quitóme 4 de vida en nada. É increíble, tío. Déxame... Merda. Non entendo porque estaba vendo movimiento aquí. Ai. E que as trampas notase moitísimo cando as activas. Merda. Xa teño menos de 100. De 400 pasei a ter menos de 100. Solo con este boss, Ou creo, bueno, non sei, tiña menos. Non tiña os 400, pero bueno. Retala. Friend. Tío, Retala. es que hasta perde o brillo tamén, tío. Friend. Retala. Friend.
Lolazo. Chishin! Ha ha ha! Britalla! Ben loitado, hermano. Ben loitado, ainda que terrible pertinaz. A bestia non era rival para nós. Bueno. En os ridiece, os bechos desta terra cantarán a súa vitoria aos seus descendentes e aos seus descendentes dos descendentes para sempre. Benti Ainda farada que eu non, param. aínda non se asentou o poden da nosa batalla aquí, Zaza e eu debemos partir pronto. A memoria do noso povo impúlsanos sempre hacia adiante. Adiós, valentes man. Benti farada param. Wow. Wow. Este sentimento da bienvenida a todos aqueles que vayan o camiño sagrado. Alivia a túa coraza entero para que a forza renovada che leve máis arriba. Aquí tiña que haber un ascensor. Como que se viene? Non me jodas. Cinemática chula. Hombre, que xa me faltaría que fose outro boss cando acabo de pelear contra o... Hostia. Campanilla embruxada. Novo obxectivo. Rompa a maldición da seda que se asola a aldea da Campanilla. Vale, isto é para avisar ao meu amigo. Eira! Neste caso, ela chama polo becho, pero o Hollow Knight porque tiña a campanilla. Se non tuvera a campanilla, teria que berrar. É como berraría se non fala nunca. De feito, para esta misión non sei se ten que ver cos froitos estos. Estou pensando que como fala aquí de falar co druida do Garmus Boss, bueno, non sei. Esa misión eu creo que é na primeira zona do xogo. Non sei se ti a completaste xa, pero... Bestia alada do Paran. Lenguaje de signos. Sí, en lenguaxe de signos como iba a escoitar de garaña. Bestia ácaro alada, criada en abundancia para dar caza aos obreiros que antaño intentaban fuxir das tareas. Mima.
Con seus colladores mortos desde fai moito tempo, este ser merodeaba polas torres do Páramo Gris, dándose un festín tanto cos peregrinos como cos sirventes. Huerbón, carroñero chillón que anida no alto das cavernas e aliméntase dos peregrinos que pasan. Esgrimista venente que se deleita no combate. No hai nada que facer aquí, non? Bosque Coraza. Esta é outra zona distinta. Claro, na auga non podo atacar. Hostia, non me fai o pogo. Por que non me fixo o pogo? Ou como se chame, non sei como lle chamades. Eu escoitelle chamar así. Hostia, que detalle de que cando pasas correndo. Hostia. Hay algo ahí. Hostia. Falso, Colter, falso. Tengo que farmear de esa mierda como un fillo de puta. Sí, sí, sí que podes. A ver, H50. Podes comprar dos chismes estos. Os chismes estos.
Bueno, son 80. Pensé que eran menos. Un banco ahí arriba. Oh, oh. Parkour. Se è topado. '60. Madre que paredes. Claro, como son rosarios a moneda, que hay que dar rosarios a la mínima de cambio. Vaya trampa este ascensor, ¿no? ¿Dónde fue el bicho que estaba ahí? Marchó. Capó. ¡Hombre! ¡Hombre! Niña portadora de agulla. Encontré un asentamiento cerca de aquí, no núcleo dunha vea de campanas antigas. Os bichos de ali estaban atrapados en silencio nunha rede de seda. Parecía perniciosa trampa de algún depredador invisible. Un método a presa asegurarme de evitar os hilos brilhantes. Eu tamén pasei por ali, a enfermedade do fío. Bien... Algo similar nos camiños, pero ali non discrimina. En cambio, a maldición daquela queixa, aquela a aldea é impulsada, enfocada, un uso frío da seda a escala preocupante. Se o camiño permite investigar a súa orixe. Vale. Vamos a comprar esto. Vale, esto é para que che salgan... Vale, vou non comprar, que lle den polo... Os cartos son pa iso. Non sei se comprar un chollo para marcar. Va, vou comprar un. Veña, va. Vamos a cantar diante mía e tomar polo. Ajá. Ah, 9 marcas. Hostia, ainda son. Ainda son. Vale.
Claro, non teño equipado a brúxula, entonces non sei exactamente onde estou, pero entendo que estou por aquí. Ou aquí. Nyeskerei Puramki. Nin feito adrede. Onde estará o banco que señalaba aquí? Ahora que esté aquí Kirrell, ao lado. Peregrino, dedica unha canción aos que yacen en silencio. Por súa forza abandonados. Caeron antes do ascenso final. É malo este. My God. Non vais. Hostia, se mete. Bueno, 2. Xa tiña un de vida menos. Hostia. Foi un pouco de trampa que non baixara. Foi o que me axudou. Tiña medo a baixar. Fixen aí unha pirueta. Non sei nin como a fixe. Ah, non, nada. Non sei nada. É que eses sonidos que fai no aire, tío, arrasanlle moito. Hostia, que morro. Ah, que se esconden debaixo da agua. Merda. Claro, que non sei onde estou ahora. Monte la brúxula. Abaixo do banco. Venga aí, tío. A ver, espera. Vou avanzar por aquí.
Bueno, Manolo. Bueno, por aquí non fun antes, non? Merda. Merda, coño. E hai un dos chollos para salvar. Que escoitei agora. Joder, esa sombra penso que é un... Que é suelo, non é suelo. Aí está. No, tío, puta mierda. Hijo de puta. Eso quita 2. Por que todo neste xogo quita 2? Mierda. Merda, tío. E agora teño 2 de vida. Que bo momento para ter 2 de vida. Cajo en viola. Joder. Hostia puta. Bastó teito tamén, tío. E viña atrás de todo. Vou morrer. Oh, tío. Aquí non hai un banco. No, aquí non sei onde estou. Esta mierda, tío. Que rabia dá. ¡Oh! Pensei que caía.
Ala, coño. Non sei onde estou, tío. Estou me per... Joder. E sigo mirando o mapa como se eu fora a saber algo. Hostia. Hostia. Isto é chungo, eh? É que o puto B abaixo, o sea, X abaixo é unha puta jodienda, tío. Non sempre consigo darlle ben. Isto pódese facer. Bueno, un bro sí, pero un manco, digo que un manco pode facer. Que non sei, tío. Pódese facer eso. Vindo dun manco, me refiero. Pero máis adiante é máis fácil de facer. Máis adiante é máis fácil de facer. Vale, entonces marcho. Ah, mira, si está aquí. Tío, ¿dónde era? Non é aquí. Joder. Son as 3 da mañá. Vale. Hostia. Smalon. Raíz gris, coraza, máscara blanca, capa vermella. Bicho, un bicho con vida. Cadestre. Un bicho son, al menos en parte. Hostia. Pedir es algo muy distinto. Pídeche disculpas si te desperté de un profundo letargo. Tospa. Letargo, sueño profundo, pero ahora toca despertar. Crecer, momento de nacimiento, aproxima. Rasca. Presta atención, Becho. Momento de nacimiento, aproximas. Mira todas. Momento de nacimiento, aproximas. Agora, o rito do pólipo. Becho, solo quedas ti, nada máis pasa por aquí. Nada. Para o rito, os corazóns do pólipo. Son necesario traerlos aquí para o rito. Rito de pólipo. Deseo prometido. Hironare. Se tes coñecementos que comprender, axudarei. Esos corazóns de pólipo que desexas. Pódense encontrar no bosque. Rasca. Os de pólipo no bosque, sí, vecho. Busca os brotes morados dentro do...
Os corazones. O momento nacional aproxímase. Necesitas os corazones de Poltra. Trae os hechos de poder será compartido. Meratodazo. Está bien. Toma. Ahora, se un ascensor aí non vou chegar. Hostia, foi falso. Cago en Dios. Corazón de pollo. Necesito 6 en total. Voy a ir aquí un momento. Non quería baixar tanto. Pero bueno. Ou sí. Porque a misión esta non sei se se fai aquí, pero sei que había un froito que me quedou sin coller da outra vez. Aquí, xusto aquí. Merda. Que non sei se ten que ver con estes con estes chollos, pero... Era este o druida, no? Pero o druida ese onde está?
Está nesta zona ou donde carallo estaba? Ou bueno, igual é spoiler, sabelo, non sei. Non sei se é un NPC que xa falei con el, se non. Pero dicir, non sei se está na gruta musgosa. É que o fogar musgoso que é unha zona nova. Ou é na gruta musgosa? É que non o sei, Really? En Valle Óseo. Ora lo sapo. Benny Frank. Va, tomiemo. Oh boy, Hai máis misións aquí, o parece, sí. Os nallos despertaron na médula. As xemas que crecen e os seus ventos proporcionan un calor puro e constante. Recolles os tesouros e é unha recompensa. Unha muesca. Un ponte para salvar vidas, hai dicir que os peregrinos a veces caense por ese gran burato xunto ao asentamento. Unha mala forma de acabar o viaxe, antes incluso de empezar. Poder conseguir unha ponte se tiver os materiais. Hostia, está aquí. Poste avanzar que se construyeron os templos bien. ¿Dónde estamos en algún momento? Se torre visible. Nunca había visto un caballo tan mal defendido. Os peregrinos aquí parecen non preocuparse pola guerra, sabe? Sospeito que a maioría parte hacia a cidade pouco despois de súa chegada. Se persiste no seu descuido, só encontraron a morte nas dúas terras de Tela afastada. Vale. Voy a comprar esto tamén, vale. Comprar estas das minhas existencias cartográficas por ahora. Sigue vive na túa viaxe. A próxima vez que nosos camiños se crucen poderemos volver a comerciar. Meia portadora de agullo, en este momento non teño máis artigos que para intimidar. Quizás, se nos encontramos de novo nos coñes, terei novos produtos para vender. Na parte de arriba. Pero non teño forma de subir, entende? Bueno, igual ahora sí, porque a última vez que estuve aquí non tiña o dash. Que eu sepa. Hostia. Este de hecho. Un mini volcán. Hostia puta.
Ahora me va a matar este bicho de merda. Ah, co rastro ese fai dano. O rastro ese fai dano. LOL. Igual se tuviera o escudo este do lume, no. Pero como non é o caso. Non sei se cambialo, Va, da igual. Tengo que seguir subiendo, ¿no? A ver, por aquí. Hostia, que seguida de otra acá. Merda. C'era hasta aquí. Pedergema. Órgano en forma de xema extraído dun pendernaxo. Produce chispas incendiarias cando se raspa e pode explotar se se agreta ou se deixa caer. Joder. Ah, que son parte da misión esta. Tócate los huevos. En serio, tío. Llego a punto de hasta que un bicho de merda me pega 3 veces. No, 2, pero como si fueran 3. Fugar musgoso, está aquí, es verdad. Joder. Pero aquí xa Steven, se supón. E non vin o druida logo. No, vale, eso xa. Pode ser que aquí xa me sale da zona, ¿no? A médula. A veces eso son manco, xa con ganas, Vale, aquí non podía chegar, claro. Oh sí, no, aquí Steven.
Eu non sei que estou facendo na miña vida. Sea que xa debo ir para a cama. Igual é ese o problema. Que debo de ir dormir. Vren! Debo ir dormir. Isto que leva á cidade. ¡Oh! Perdí un ascensor. A tomar por loco. Podía volver para arriba. Perdí un ascensor sin querer. Ah, bueno, vale, volve. De menos mal. No, supoñía que podía volver, pero se non volvese era a mancada, Aquí eu creo que sí que non estuve. Ou non me sona de haber estado, mellor. Pero ese ascensor non se pode... Non se pode ir. Ah, sí, aquí xa estuve. Teño que subir máis. Ah, esa esquina que hai máis á dereita, é verdad. Hostia, as trampas, aquí sí que estive. Pois aquí non estive nunca, por exemplo. Un segredo. Vayan os vos. Vale, non podo... Non podo... Oh, sí. Vale, teño que ir cara á dereita no ascensor. Aí arriba á dereita, que pasa? Que pasa? Que xa sei onde dis, pero pensei que me estabas dicindo outra cousa ahora.
Xa sei, que é encima da cidade, xa sei. Ahora fan respawn os bichos sin coller un portal, sin coller un van. Xa sei, que xa sei. Pero como me dixeches arriba para, non sei que, pensei que me dicías outra cousa. Pero o que pasa é que estaba mirando aí outra cousa. E ti cando me dixeches para, pensei que me dicías que viras algo. Vai máis raro, fai. Hostia, outro froito aquí. Pero teñome que tirar para collelo, non? Caí encima do peregrino. Literalmente acabo de curar para nada, pero bueno, da igual. A veces es un idiota, ¿eh? Tus rosarios, de verdad. ¡No! Pensé que no había más, tío. ¿Esto qué era? ¿Qué acabo de coller? Fragmentos de carrete. A metade dun artefacto abandonado polas texedoras diseñado para recoller e guardar a seda. Un carrete completo permitirache guardar máis seda dentro da coraza. Vale. Pero si se aumenta... Estou pensando, se se aumenta a capacidade da seda, tes que enchelo de todo para poder curarte. E cúrache máis? Non creo. No, podes te curar antes. Que eso... Pero aquí non está o druida ese que falabas. O sea, aquí hai o segredo este. Pero aquí non está o druida, polo que vin aquí.
Encima de onde pon médula. Oh, pero se aí non estiven xa. E fixécheme baixar. Bueno, non entendo nada, de verdade. Friend. Aquí... dixen cheo. Bueno, nada. É que... Pensé que me dicías que fora a encima da cidade. No, da igual. Voume olvidar xa, porque... Como non sei se estás tendo lag, cando eu che falo, ti aínda me estás vendo 20 segundos antes. Claro, eu penso, este ainda non me ve onde estou. Hostia putas trampas, la virgen. Cada vez que me curo estou condenada a dañarme outra vez, E aquí foi donde estuven antes. Que foi onde atopei un froito. Bueno, aquí hai un berro. Señor, tío, me cago en su mar. Non hai aquí. Dereite. Inclusive. Vou morrer ao final, porque me estou desesperando. O dito, vou morrer. Olvídate, Alejo, non me fales, non me fales. Non me fales, tío. Vale. Quen é? Unha intrusa, terrible. Mira que interromperon o medio de Druida mentras traballa. Non pensaría interrumpirlle, Druida. O son da túa risa atrásame a investigar. Te sento está construído alrededor dunha antiga estrutura de texedores. Conócelas. Ainda habitan estas terras. Que asentamento, que texedores? Dis disparates. Ti eres a miña... Ti eres a miña otorgadora de desexos, verdade? Meu desexo, necesito frutos do mundo. 3 pequeninos en catedras. Necesitos, así que o desexo. Hiciches a promesa, un lazo máis forte que o pecado. Tráeme 3 valles musgo, fruta preciosa. Tráeme meu desexo, entón empezarei o traballo. Que xa son 3 as que teño. Non sei se faz eso porque vesme con retraso ou con que, tío. Pero eu escoitaba a voz do NPC e pensaba que estaba indo ben. E despois falabasme ti e liabasme máis. O sea que... Me ofende? Como prometín, Druida, teño as túas valles. Que necesitas de frutas tan comuns. Comuns? No, especiais, apreciadas. Só os druidas o saben. Valles brillantes, por o meu desexo. O meu desexo tan querido.
son estos, os precisos froitos prometidos. Entrégaos, aquí van, e por fin podremos comezar. O olor é correcto, como os outros, pero moi xóvenes. A voz dos bosques, o baile da reina. O golpea máis forte que se escoita, que se olla. O dolor, a dor, doe-me a mente. Por que? As vallas, os files froitos, as visións. Tía, prometora dos desaterradores de desexos, trexistes que necesitei que dastes ao meu lado. Acompáñame durante o meu calvario, non podería pedir máis. O sea, acompañante do meu calvario. Recolección de vallas, desexo concedido. E como despedida un regalo, un amuleto dos druidas, ou o meu, do druida. Creo que non hai outros. Calibres túas penas, otorga dora de desexos, que chore por ti cando non che queden lascas. Ollo do druida. Amuleto de protección feito con vallas musgosas. Cando recibes dano, o amuleto segrega un elixir verde que se convirte en seda. Vale. Pues casi me interesa levar isto e non a merda esta. Sí, eu xa pouco iba a cambiar de zona e retírome tamén, Van ser as 4, tío. Gracias por pasarte, meu. E boa noite. Vou non deixar eu aquí tamén. 2 horas e media. Non sei para onde irei o seguinte día, verdad? Non sei. Bueno. Pois nada. Boa noite. Chao.